Ola, eu chamome Sara, teño 37 anos e, bueno, eu eduqueime nas dúas linguas, miña mai sempre me falou en galego, meu pai en castelán. Os primeiros anos de vida eu era galego falante, pero a partir da miña entrada na educación formal, pois paseime ao castelán. Bueno, empecé con esta amiga na adolescencia a falar en galego entre nós, e logo xa cando cheguei á universidade, pois vin a oportunidade de comezar as novas relacións xa en galego e pois a partir de aí pois utilizo o galego como a miña primeira lingua. Non sempre mantiven o galego nalgúnas das miñas relacións íntimas, como a relación co meu abuelo. Intentaba tamén falar galego mellor a entrar en un comercio ou a facer algún trámite burocrático. As miñas aulas son poucos os alumnos que utilizan o galego e se utilizan moitas veces hasta comigo, pero logo entre eles se pasan ao castelán. Vexo que isto tamén é o mellor, utilizan o galego nas relacións familiares, pero logo para relacionarse entre eles na escola, non? Pois se pasan ao castelán. Que se vexa que se pode facer cultura en galego, que se pode facer ciencia en galego, que se pode educar en galego, deixar de asociar o mellor non o galego con esferas máis, bueno, de menos prestixio, por así decirlo, non? Referentes, sobre todo, son xente do meu redor, que o mellor son xente anónimo incluso. A miña nai, se nos vamos ao uso do galego, non, a miña nai, a señora Carmen, a miña veciña, bueno, pois xente do meu día a día, que formou parte da miña vida. Mercedes Peón, Uxía Pedreira, un montón de mulleres que están espallando o galego por aí a través da música ou a través da poesía ou así.